bastante mal. Forte descenso das temperaturas en case toda Galicia este xoves, nunha xornada en que tamén hai avisos amarelos por chuvia en algúns puntos da comunidade. En Cea onte caeron 74 litros de auga por metro cadrado, é o segundo día deste ano en que máis choveu nese concello da Costa da Morte. Un tempo propio do outono, cando aínda estamos en pleno verán. Bastante mal. Despois pola tarde quedou así un pouco despejado, pero que foi todo pola noite, tormentas, tronos, chuvia moitísima, moitísima. Pero sí, parecía eso que iba a caer o mundo. Ola, boa tarde, xoves 27 de agosto, aquí comezo Galicia Noticias. Unha veciña do Courel, na montaña luguesa, está na UCI tras sufrir unha caída grave. A muller paseaba cuns familiares por unha estrada cando se precipitou o baleiro dende o alto dun muro de contención a uns 5 metros de altura. A consecuencia do impacto sufriu un forte golpe na cabeza que chegou a deixala en coma. Creo que pasou un coche por aí, porque os coches se cruzan aí. E ela arrimou un pouquiño así. E como aí está un pouco levantado ao asfalto, creo que pisou no asfalto, e torceu o pé, caiu abaixo. E a suerte que caiu abaixo, porque nós chamamos o carrozo, eso, que onde baixa auga, todos os anos teño que limpalo eu. E gracias que o limpei, e había unhas pedras aí abaixo, que as que ten encima da parede do veciño. Se chega a ver as pedras, a miña irmá está no cementerio. Primeiro na nosa casa pensamos que era cousa particular, miramos no noso contador, pero non era dai. En principio dixéronnos que debía de ser das travesas, da central esa que hai aí. Despois que podía ser dunha línea subterránea, pero non sabemos outra cosa. Miles de persoas quedaron ás escuras. Unha avaría na rede deixou sen luz máis de 3.000 fogares de 7 concellos do interior da Coruña. En Frades e Mesía, por exemplo, o apagamento durou ata 17 horas. Como se poden imaginar, isto provocou perdas en granxas, en bares e tamén en establecementos comerciais. Hoxe no Galicia Noticias imos presentarlles o usuario máis famoso e case que máis querido da residencia de maiores do Carballiño. É Odi, un golden retriever precioso e mansísimo que chegou onde eles hai 5 anos e converteuse nun máis da familia. É fácil atopalo recibindo a garimo dos maiores ou acompañándoos polos corredores. Teñen claro que o día a día sería moito menos alegre sen el. Non ladra nada, non se mete con nadie. É da tronda, da compañía. A non estar de mal humor, o que pasa é que a veces un quere que veña a fronda unha e vai fronda outro. Sempre lle saca unha sonrisa, sempre os fai participar, fai que se movan, mantenos activos. Ben, pois nova xornada de tempo outonal en pleno agosto, baixan as temperaturas e continúan os avisos por chuvias intensas, Xoel. Sí, avisos, Alberto, que nestes momentos a Axencia Estatal de Meteoroloxía mantén activos, sobre todo no sur da comunidade, de nivel amarelo por precipitacións, por choivas que poderían deixar acumulados de ata 15 litros por metro cadrado en tan só unha hora, e tamén avisos por treboadas que poderían vir acompañadas, ademais de pedrazo. Tempo, como dis, outonal tamén noutros puntos da comunidade, como aquí na Costa da Morte. Nos hoxe estamos en C porque onte aquí caeron 74 litros por metro cadrado. Que implica isto? Pois que foi o segundo día de todo este ano 2026 no que máis choveu nesta localidade. Eso superado o 26 de xaneiro, cando aquí caeron 78 litros tamén por metro cadrado. A previsión para as vindeiras horas no conxunto da comunidade apunta que vai continuar este tempo outonal, aínda que a partir de mañá Galicia podería comezar a recuperar a influencia anticiclónica, aínda que iso sí, lentamente. Bastante mal. Despois pola tarde quedou así un pouco despejado, pero que foi todo pola noite, tormentas, tronos, chuvia moitísima, moitísima. Pero sí, parecía eso que iba a caer o mundo. Mas sobre todo por os relámpagos enormes, estruendos, chuvia. Bonito, después de un verano caluroso, pues la verdad que viene bien, que llueva, pero para el tema del turismo pues te limita bastante, pero bueno, es así.
Nas últimas horas tamén caeron moitos raios en territorio galego, máis de 1000, segundo os datos meteorolóxicos, e un deses raios impactou directamente nunha casa da parroquia de Bora, en Pontevedra. Houbo importantes danos materiais na vivenda, o lóstrego deixou algo atolado, o home que estaba no interior non é para menos, aínda que non sufriu feridas de gravidade. A treboada tamén afectou a outras vivendas da zona, reventando lámpadas e estragando electrodomésticos. Enfadados e desilusionados. Así din estar os vendedores do mercado de Monte Alto na Coruña tras a inundación sufrida nas últimas horas por mor das chuvias. Atribúen as filtracións e deficiencias na construción da Praza de Abastos. Estas imaxes dan conta do que sufriron os vendedores do mercado de Monte Alto cando comezou a chover con forza. Non lles quedou outra, como se ve, que facerlle fronte á auga que entraba nas instalacións. Yo tuve que ayudar a mi compañera de la limpieza porque es que era imposible. Imposible, si no la ayudo, ella no era capaz. Y nos empezó a entrar agua por aquí y eso chorreaba que era una pasada y tuvimos que sacar el agua de aquí. Los niveles de agua tiran para adentro en vez de tirar para afuera, pues se fue todo para adentro del mercado y se llenó de agua. Eles teñen claro que o que aconteceu non responde a un problema de falta de mantemento. No falta mantenimiento, o sea, que se deje de rollos, está mal construido, punto. O sea, no hay vuelta de hoja. El Gadis, que está abajo, está con goteras, el aparcamiento que está abajo del Gadis está con inundaciones, o sea, no es problema de atasco, es problema de que hicieron mal las cosas. Os que fixeron de verdad, es que é increíble. O ascensor todo oxidado, dentro tamén temos oxidado moitos os muebles, pero que acaban de facer, é que é increíble. Unha situación que os anoxou porque este mercado estrenárono en decembro do ano pasado. Nos vinimos para aquí con mucha ilusión, pero estoy un poco cabreado con la situación de la construcción del mercado, que está bastante mal hecho. Non podes facer unha plaza, renovar unha plaza e que aos pouco tempo esteña así. Que increíble. Chegaban auga aos tubillos. Era unha pasada, Es que cabreados, es que yo estoy indignada, o sea, cabreadísimas. Contan que tras o asolagamento técnicos municipais acudiron ás instalacións. Estuveron falando para intentar solucionar o problema, miraron arriba, viñeron. Cualquier problema que haya que arreglar aquí en el mercado son mínimo 2 meses para cualquier pijada. Pero ese tubo sigue botando auga. Agora din estar moi pendentes do tempo por se repite o pesadelo que viviron. En Vigo, as paradas de autobús de Navia convértense a diario en aparcadoiros. Os veciños invádenas entorpecendo o funcionamento do transporte público. Nuns minutos escuitamos as queixas dos usuarios aquí no Galicia Noticias. Non se pode aparcar en ningún sitio, sempre hai coches nas paradas de autobús, en doble fila. As paradas de autobús, despois os outros teñen que aparcar en doble fila e o autobús ten que parar no segundo carril. As forzas de seguridade dan por desartellada unha banda criminal que actuaba con violencia contra prostitutas. Un dos supostos membros do grupo é un veciño de Mesoiro na Coruña. Entre os delitos que se lles imputan, os arrestados están os de detención ilegal, roubo con violencia, intimidación, lesións e pertenza á organización criminal. E mentres, a Garda Civil neutraliza 2 artefactos explosivos da Guerra Civil atopados en Bergondo e Padrón. Un dos artefactos, o que apareceu nun colector de Bergondo, era unha granada. Os especialistas confirmaron que conservaba as propiedades explosivas intactas. Retirárona e fixeron unha voadura controlada. No caso de Padrón, atoparon un proxectil nunha vivenda particular. Tamén o levaron a un lugar axeitado para neutralizalo. E unha septuaxenaria está na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Lugo despois de caer dende unha altura de 5 metros no Courel. A muller precipitouse por un noiro sen barreira de protección na estrada que une Seoane con Folgoso. Unha muller de 74 anos precipitouse dende unha altura de 5 metros cando camiñaba pola beira da estrada en Ferrería Bella, entre Seoane e Folgoso do Courel. Como consecuencia das feridas sufridas en diferentes partes do corpo, a vítima do accidente encontrase agora ingresada na unidade de cuidados intensivos do ULA, en Lugo. Os coches se cruzan aí, e ela arrimou un pouquiño así. E como aí está un pouco levantado ao asfalto, creo que pisou no asfalto, e torceu o pé, que caiu abaixo. E a suerte que caiu abaixo, porque nós chamamos o carrozo, eso, que onde baixa auga, todos os anos teño que limpalo eu. E gracias que o limpei, e había unhas pedras aí abaixo, que as que ten encima da parede do veciño. Se chega a ver as pedras, a miña irmá está no cementerio.
Segundo a familia da vítima, o sinistro puido evitarse se o muro de contención contase cunha barreira de seguridade. De feito, debido aos numerosos accidentes registrados no mesmo lugar, aseguran que levan máis de 50 anos reclamando unha protección pros peóns neste tramo da estrada LU 651 de titularidade autonómica. Unha boa barrera, ya pasará para que podamos pasar tranquilamente. Terminaron a cartera aí o ano pasado. Les faltaron isto por aquí. Eu mesmo lle dixen que estaba aquí, que tamén non me daba isto. Eu dixen, pois aquí unha valla. Era o que dicen, Dios que mandan. Pola súa parte, dentro do Concello de Folgoso do Courel afirman que xa lle pedirán á Xunta a construción dunha barreira, unha demanda que agora será reiterada. Un dos 3 acusados polos 21 homicidios do Villa de Pitanxo recibirá en Marín a notificación da apertura de xuízo. O administrador da armadora, José Antonio Nores Rodríguez, alegou problemas médicos para non comparecer na Audiencia Nacional en 2 ocasións en que foi citado. O director da frota da compañía e mailo capital da embarcación presentáronse ante o xuíz en Madrid para recoller a documentación do inicio do proceso xudicial. Ben, máis cousas. Unha avaría na rede deixou ás escuras máis de 3.000 fogares de 7 concellos do interior da Coruña. En Frades e Mesía, por exemplo, ese apagamento durou ata 17 horas e provocou perdas en granxas, en bares e tamén establecementos comerciais, Iria. Si, por exemplo, neste supermercado de Mesía tiveron que tirar o lixo toda a mercadoría que tiñan nesta neveira, produtos ultraconxelados que se desconxelaron despois de que esta neveira estuvera sen electricidade dende as 4 da tarde do martes ata as 11 da mañá do día seguinte. Noutros negocios, como as gandeirías, lograron sair adiante coa axuda de xeneradores, pero queixanse da duración do apagamento e da falta dunha información clara durante o mesmo. Aos veciños de Mesía, o apagamento colleunos en plenas festas patronais. Estábamos no segundo día da festa, comendo, e a iso das 3:30, 4, faltou a luz. Entón, primeiro na nosa casa pensamos que era cousa particular, miramos no noso contador, pero non era dai. En principio dixéronnos que debía de ser das travesas da central esa que hai aí. Despois que podía ser dunha línea subterránea. A orixe, segundo explicou Unión Fenosa Distribución, estaba no fallo dunha liña de media tensión de cesuras, que tamén afectou aos concellos de Frades, Oroso, Ordes, Abegondo e Carral. Máis de 3.000 usuarios, entre eles moitos bares e negocios que viron como as horas pasaban, pero a luz non volvía. Si, eu cando cheguei á farmacia xa non había luz. Axudaronme a abrir a verxa e nada, estuvemos abertos igualmente hasta as 8:30, por si volvía e si alguén necesitaba algo. Pero bueno, nada, estuvemos esperando e ao final veu o día seguinte. Neste supermercado de Xanceda houbo que tirar todos os ultraconxelados e neste outro de Frades, a peor parte levouna a neveira dos xeados. A parte encherou pola mañán, a primeira hora, son demasiadas horas, o resto dos congeladores poden aguantar 24 horas, os helados non, porque son cremosos, e tamén a perda de vento de toda a tarde. Tampouco aguantan as vacas en muxir tantas horas, por iso moitas gandeirías tiveron que tirar de xeradores para sair do paso. Que tiñamos xeradores suficientes para abastecer tanto a iogurtería como a granxa e a parte de oficinas tamén. Pero sí que é certo que son desafíos que no mundo rural temos que ter en conta para estar ben equipados e podernos defender. A subministración está hoxe completamente restablecida, pero son moitas as voces que se queixan da falta de información durante o corte, das perdas ocasionadas e tamén da lentitude coa que se recuperou o servizo. En Vigo, as paradas de autobús de Navia convértense a diario en aparcadoiros. Os vehículos invádenas, entorpecendo o funcionamento do transporte público. É unha das consecuencias da dificultade para aparcar neste barrio e máis agora que está en obras. Facelo co risco de que sancionen convértese pros condutores no único xeito de estacionar. Ata 12 coches aparcados nunha parada de autobús urbano é unha imaxe habitual no barrio vigués de Navia que se suma ao estacionamento en dobre fila. Non se pode aparcar en ningún sitio, e sempre hai coches nas paradas de autobús, en doble fila. As paradas de autobús, despois os outros teñen que aparcar en doble fila e o autobús ten que parar no segundo carril. Home, que estean os repartidores, pois vexo normal, pero bueno, as persoas que non reparten, pois podían un pouco ir para outro lado.
Os condutores son conscientes das infraccións que cometen, porén, arriscarse a ser sancionados é ás veces a única solución que atopan. A veces más de media hora para buscar un aparcamiento, ¿eh? Cuando vienes algo por, yo qué sé, 15 a 20 minutos, dices, bueno, aparco aquí rápido, pero las cosas como son, te multan, no te das cuenta y la verdad que también abusamos un poco porque las paradas de autobuses son para lo que son. Sí, aquí en Navia esto es casi imposible. Y al andar a trabajar, que aparcar donde se puede, en las paradas de autobús o los carga y descarga no llegan, que llegue la policía, que te multe y ¿qué le vas a hacer? Trabajar tenemos que trabajar. A invasión de vehículos nas paradas entorpece a circulación e afecta especialmente ás persoas con mobilidade reducida. O peor é cando ven xente con mobilidade reducida que para acceder ao autobús tamén o ten moi complicado, se hai vehículos. No hay manera. De hecho, el otro día pasó que pararon delante de los contenedores, al lado de los contenedores y nadie podía pasar. Os aparcadoiros reducíronse aínda máis en Navia dende que comezaron as obras. Estacionar é case unha misión imposible. A rúa que sube obras, a rúa paralela por arriba obras, está todo con obras. De hecho, hay gente que está aparcando afuera de lo que es Navia como tal. Algúns condutores escúdanse para estacionar na ausencia da sinalización vertical oficial nas paradas de autobuses, aínda que as liñas amarelas indican a prohibición de facelo. Dúas pragas de vermes e maila seca esnaquizaron unha das atraccións da granxa ecolóxica Casa Grande de Xancedo, o Ecolabirinto. A plantación de millo quedou arrasada e haberá que agardar ata o ano próximo para que pequenos e maiores poidan gozar deste labirinto entre o millo que visitan unhas 2000 persoas cada campaña. Estes son algúns dos últimos deseños do Ecolabirinto que desde hai 12 anos crean nunha plantación de millo na Casa Grande de Xanceda como atracción para os visitantes. Son deseños feitos con agricultura de precisión. Un programa informático indica o tractor onde ten que sementar e onde non para facer os camiños. Este ano a experiencia íase repetir cun novo deseño e cunha mensaxe sempre vencellada á vida no rural. Pero dous inimigos frustraron o proxecto. Este ano, pois, houbo quen disfrutou o noso Ecolabirinto antes ca nós, tivemos dúas plagas, unha de rosquilla, que é un tipo de verme, e outra de verme soldado. A verdade é que son os riscos do ecolóxico. Na agricultura ecolóxica non está permitido usar herbicidas, pesticidas nin fertilizantes de síntese e o método utilizado para loitar contra as pragas non resultou eficaz por mor da seca. O único que podemos usar para o caso do millo é un produto que se chama Spintor, que atonta os vermes e dalle unha pequena oportunidade ecosistémica á planta para medrar. Pero non sempre funciona e, sobre todo, non funciona sen chover. Este ano tamén se nos xuntou a sequía ás pragas. Unhas 2000 persoas visitan cada ano entre agosto e outubro o Ecolabirinto ata que se recolle o cereal para alimentar as vacas. Unha aventura para grandes e pequenos que debían atopar o percorrido de saída. Haberá que agardar a próxima campaña para poder gozar da experiencia. O Ecolabirinto sempre é un momento das ecovisitas á granxa que todo o mundo espera porque é unha actividade moi divertida. Este ano, pois bueno, os visitantes quedan sen ela, as vacas quedan sen a comida que logo ensilaríamos do propio Ecolabirinto e en marketing tamén quedamos sen unha pata dunha campaña moi guai que imos sacar, que sacaremos igual, pero faltará esta parte do Ecolabirinto. Pero a Casa Grande de Xanceda ofrece moitas outras actividades para gozar e aprender do rural. Ademais do Ecolabirinto, temos actividades para os nenos que poden aprender sobre o rural dunha maneira interactiva, lúdica. Entón, bueno, sempre eu creo que é un bo plan de fin de semana vir ca cativada aquí a visitarnos. Conta atrás para o comezo da recollida da mazá da sidra. Será a mediados de setembro e os produtores ultiman os preparativos para a colleita. Na cooperativa Ullama, con sede na Estrada, buscan empregados para recoller a fruita que agora madura nas árbores. Vémolo de seguir aquí no Galicia Noticias. Nos contamos de contratar sobre unhas 20 personas, máis ou menos. Requisitos? Pois especiales ningún. Sobre todo que a xente teña os papeles en regla e despois xente con gana de traballar. 1 millón de euros, ese é o premio que vai recibir o afortunado ou afortunada que selou un boleto do sorteo de Euromillóns en Padrón e que resultou agraciado este martes. É o premio de maior contía que dan os titulares da Administración número 2 en pleno centro da vila. Aínda se descoñece a identidade do certate, que podería ser un veciño, pero ollo, tamén podería ser un turista ou un peregrino dos milleiros que pasan estes días por Padrón.
A alegría por dar un premio d'1 millón de euros chegaba a esta Administración de Lotarías de Padrón despois do sorteo de Euromillóns deste martes. Nós pensamos que se sellou entre o domingo e o propio martes, non o temos claro, pero máis ou menos polos códigos que se sacaron, pensamos que eso, ao mellor o lunes, incluso o martes debeuse sellar. O maior premio que dan desde que está ao fronte deste despacho, un boleto que resultou agraciado polo código aleatorio que tiña asignado. O premio este, aparte do que é o propio xogo do Euromillón, que é o que todos vimos elegir ou solicitamos de máquina, collendo pois eses 5 números máis as estrellas, neste caso o Euromillón tocou no código que se genera a maiores ao azar unha vez que sellas un boleto. Así que ese o agraciado non comprobou aínda o boleto, pode ser que non saiba do premio. Estamos á espera a ver si decide acercarse por aquí, si o sabe, si non. Temos a espera de que incluso ao mellor chegue levando aquí a sorpresa. Pode ser un veciño da vila, pero tamén un turista ou un peregrino dos milleiros que estes días andan de paso por Padrón. Como xa teño dito, eu gustaríanos que fora alguén do pueblo, un cliente habitual, pero si é certo que por aquí pasan moitos peregrinos, moito turista polo camiño, entonces, teño dito tamén, de cara ao domingo que temos moitos clientes que veñen de povos veciños, entonces podría ser de redonda, pero hai moita posibilidade de que tamén levar algún peregrino. O que sí que o agraciado non pasou esta mañá pola Administración a comprobar o seu boleto, polo menos no tempo en que nos achegamos a buscar o afortunado. Non me toca nunca, pero hai que xogar a ver se toca, pero tocar non me toca nunca. Eso ya sabe Dios. Pasa por aquí mucha gente, pues mira. Bueno, pues a nosotros non nos tocó desde luego. Había que vir mirar por se a caso. Non vai a ser que un tire con eles sin darse de conta. E mentres non se coñece a identidade do gañador, na Administración continúan celebrando a alegría de repartir 1 millón de euros. E hoxe queremos presentarlles o usuario máis popular dunha residencia de maiores do Carballiño. Xa ven aquí detrás, trátase dun can, chamase Odi. E dende que chegou hai 5 anos converteuse nun máis da familia. É fácil atopalo recibindo a agarimo dos maiores ou acompañándoos polos corredores. Coidan que o día a día sería moito menos alegre sen el. Pois só digo no dino cando cheguei aquí. É que monos tan ben que non vivimos un sin o outro. Bueno, a parte dos amigos temen moitos animales, non? Eu, cando cheguei aquí, e vin este animal, para mí xa, bueno, xa era, non sale de un del todo o día. E así fixemos o vínculo que temos, que andamos sempre de paseo. Eu non contigo xa isto, sin o can aquí, un amigo, completamente un amigo. Quen nos fala é Andrés, residente e tamén un dos principais coidadores de Odi neste fogar de maiores. O can, din, converteuse xa nun máis da familia. É cariñoso, non ladra nada, non se mete con nadie. É da tronda, da compañía. Cando estar de mal humor, o que pasa é que a veces un quere que veña a fronda unha e vai fronda outro. O perro é unha maravilla. Hoxe en día, se faltara daqui, pois íbamos a extrañar, como non. Di que está pendente deles, que percibe cando alguén non ten moi bo día, ou que é o primeiro en avisar se alguén, por exemplo, sofre unha caída. Será por iso que a este residente se lle permiten algunhas licenzas. Ele é o jefe, se digo eu. Vai onde quere, vai o que quere, máis con residente, porque nós temos que ir onde nos mandan. E non. Certo que Odi non ten moitos límites no seu día a día, vaise movendo dun lado a outro, recibindo agarimo dos residentes cada pouco, porque a fin ao cabo está aí a súa casa, así que ademais está pendente de todos, por se alguén, ademais de ánimo ou compañía, tamén precisar axuda. Aquí chegou hai 4 anos sendo un cachorro e agora din xa non se imaxinan este lugar sen el. Pero a labor de Odi vai máis aló da compañía. Trátase dun can adestrado para acompañar os maiores, estar pendente deles e seguir o seu ritmo en cada momento do día. Odi tamén fai unha labor moi importante coa xente que ten deterioro cognitivo máis avanzado, digamos. Sí que pode ser que eles non o recoñezan como tal, como Odi, pero sí que sempre lles saca unha sonrisa, sempre os fai participar, fai que se movan, mantenos activos. Por certo que Odi comparte espazo con 111 residentes dende ben pequeno, así que din que o de estar só non vai moito con el. Se en algún momento non saben do seu paradoiro, contan que é habitual atopalo preto da cociña ou na procura de agarimo. Será precioso,
Ben, despois da espectacular eclipse que vimos hai un par de semanas, esta madrugada o Cosmos volve a ofrecernos outro agasallo, unha eclipse parcial de lúa. Non haberá outro fenómeno igual ata decembro de 2028. Será visible dende toda España se o ceo está despexado, claro. Comezará sobre as 3:20 da mañá e chegará ata as 8 máis ou menos. O momento máximo, atención, espérase, sobre as 6:12 da mañá. A lúa estará baixa no ceo e iso fará moi recomendable buscar espazos abertos elevados para poder ver o fenómeno mellor. Se as condicións meteorolóxicas o permiten, por certo, han poder seguilo en directo a través da nosa web g24.gal. Un eclipse de lúa total, como pode ser este, porque é do 93%, é casi total, pois é seguramente o terceiro ou cuarto ou segundo fenómeno máis importante que podemos ver dentro do ceo, dentro da astronomía. Entonces, paga moito a pena salir a velo, pero non ten nada que ver co eclipse total de Sol, que iso é unha auténtica maravilla. Pero este paga moito a pena porque é un 93%, a lúa seguramente collerase cor vermello, característico dos eclipses, que lle fai ese nome de lúa de sangue. Paga moito a pena salir a velo. A min os eclipses de lúa, a verdade é que me gusta moito e estou moi ilusionado por velo. E atención, Galicia amplía o seu catálogo de festas declaradas de interese turístico con 3 novas incorporacións. Son a Romaría de Santa Minia de Brión, a Festa da Ameixa de Campelo en Pollo e a Noite Meiga de Sarria. O Diario Oficial de Galicia publicou as 3 declaracións. En total xa son 140 as celebracións galegas con este distintivo que recoñece o seu valor cultural, tradicional e turístico. Os produtores de mazá da sidra ultiman os preparativos para a próxima colleita. Na cooperativa Ullama, con sede na Estrada, buscan empregados para a nova campaña que prevén comezar a mediados de setembro. Mentres os froitos maduran nas árbores, os produtores de mazá ecolóxica de sidra da cooperativa Ullama comezan a buscar persoal para a colleita de setembro nas preto de 60 hectáreas que xestiona. Nos contamos de contratar sobre unhas 20 personas, máis ou menos. Requisitos? Pois especiales ningún, sobre todo que a xente teña os papeles en regla e despois xente con gana de traballar. É un traballo duro porque hai que apañar as mazás do solo a man durante algo máis dun mes. Así é todo, na cooperativa din que non adoitan ter problema para atopar empregados. Moitos son estranxeiros. Nós non somos racistas, quer dizer, a xente que ven a traballar un máis como nós. Tivemos unha chica rusa, quer dizer, os primeiros días pasou no fatal, porque tamén viña de Andalucía, pasou no fatal, pero despois quedou encantadísima. O soldo é o que fixa o convenio do sector. Canto horario, adaptárono para facilitar o traballo dos empregados. O ano pasado, por exemplo, fixemos de 9 a 2 e de 3 a 6, porque como estamos nas parcelas, normalmente comemos xa na finca, entonces para non parar aí 2 horas a mediodía e despois alargar moito a tarde, pois paramos 1 hora a mediodía, comer e seguir, e a xente entonces ás 6 da tarde marchas á súa casa. Así prevén apañar uns 400.000 kilos de mazás nesta campaña marcada pola falta de auga que secou e rompeu algunhas polas. A chegada da chuvia é unha boa nova para os produtores porque axuda a que as mazás collan zume e peso nos días previos á colleita. Hai moitos tipos de peregrinos, os máis novos fan eles as rutas e arriscanse a dormir en calquera lado, pero existe outro tipo de peregrino, o que quere levar todo organizado, o que ven con nenos e quere que lle deseñen treitos máis pequenos ou quere que lle leven as maletas. Para eles naceu hai un mes unha empresa que lles axuda a xestionar todo relacionado coa ruta. Pablo e Andrea viven en Redondela, unha vila en que conflúen o camiño portugués pola costa e polo interior, e iso inspirounos a crear a empresa Camino Galicia, para dar servizo ás necesidades deste tipo de turismo cada vez maior. En localidades como esta en temporada alta, o primeiro problema é atopar aloxamento. Moitas veces aquí en Redondela pasaba que chegaban e xa non había onde dormir e teñan que ir a outros pueblos como a Cesantes, a Arcade. Entón, claro, se vas co camiño organizado xa te aseguras ter un lugar onde dormir. Organizan un camiño premium en hotéis, por entre 400 e 600 euros, pero que máis lles contratan é o camiño clásico en albergues. O que máis nos entra é o camiño en albergues, que ao final organizas o camiño, pero sigue sendo moito máis asequible que irte de vacacións fora ou pagar en albergue, ou sea, en hoteles, en hostais. Servizo de recollida de maletas e mochilas facilitan as credenciais onde se poñen os carimbos e tamén tiveron solicitudes para elaborar rutas con treitos máis curtos para que podan facelo cómodamente os cativos.
Veñen con rapaces moi pequenos, 4 ou 5 anos, nos piden de facer as etapas máis pequenas, en vez de facer o camiño en 4, 5, 6 días, facelo en 9, 10. Por exemplo, un italiano que viño ao principio, díxonos que viña con un neno de 5 anos e que necesitaba, en vez de 5 ou 6 etapas, facelo en 10. Este último mes tivemos, sin exagerar, 15, 20 reservas, e sobre todo son ou peregrinos que veñen en grupo, é dicir, 2, 3, 4, 5 personas, ou xente máis maior, é dicir, de 50, 60, que saben que non lles gusta ter unha experiencia de improvisar. A empresa naceu hai un mes e de seguro que aparecerán novos servizos nun futuro. Un dos máis especiais polo de agora é a variante espiritual, que é o camiño polo mar, tal e como fixo o Corpo do Apóstolo antes de rematar en Compostela. Pois ata aquí a información do Galicia Noticias, pero as novas continúan na Galega co Telexornal e con Marta Darriba. Que pasen boa tarde, nos volvemos vernos mañá. Adeus.